Vostede presume recurrentemente de ter un goberno feminista que traballa pola igualdade, pero en realidade esas políticas son solamente políticas de fume de contrabando. Fume de contrabando como ese que sale da sede do Partido Popular de Cambados, que ainda a día de hoxe segue a nome de Terito, ese coñecido contrabandista cambadés que foi padre de toda unha xeración de narcotraficantes, deses que lle gustaba pasear en barco pola ría de Arousa. Non lle preguntaremos polo financiamento do Partido Popular e o financiamento das súas sedes, porque eso xa aparece no rexistro da propiedade. Por lo tanto, non hai nada que preguntar porque aparece todo ben claro, a nome de Vicente Otero Pérez, alias Terito. Vostede non solamente son as políticas de igualdade, é toda a súa acción política. Detrás do fume só hai recortes. Recortes, en primeiro lugar, en materia de liberdade de expresión. Por iso vostede ten a dudosa honra de ser o goberno autonómico con máis condenas en firme por ter amordazado os dereitos das mulleres na folga feminista do pasado 8 de marzo, a denuncias e con condenas do personal a instancias do 061, da atención telefónica do 061, do personal de urxencias de Ourense, do propio personal da Presidencia Xunta de Galicia, das traballadoras da CRTVG, de emerxencias do 112 e do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Preside vostede o goberno con máis condenas por amordazar as mulleres durante unha folga feminista. Pero non é solamente recortar en liberdade de expresión. O seu goberno de recortes levouno tamén a recortar, en primeiro lugar, na sanidade pública, onde as mulleres teñen máis dificultades para recibir tratamentos ou enfermedades exclusivas delas, dese xénero feminino, como é o caso da endometriose, que sofren unhas 60.000 galegas que se diagnostica con máis de 2 anos de retraso e que en ocasións ocasiona infertilidade da muller. Recórtase tamén en dependencia. As mulleres que se ocupan dos cuidados sofren unha doble penalización, traballar na casa sin remuneración e ademais sen cotización, dando lugar que ao final da súa vida laboral teñan ainda unhas pensións máis miserentas todavía que as dos homes. Recórtanse os dereitos laborais das mulleres. Durante a crise a precarización femenina foi aínda máis aguda que a masculina. No ano 2017 en Galicia as galegas entre 36 e 45 anos perciben un 27,4 menos de soldo no cómputo anual que os galegos, é dicir, 4.000 euros de salario menos o ano. 10 anos que leva gobernando son un decenio negro tamén para a igualdade. Ningunha política efectiva para superar a crise económica que discriminou máis as mulleres que os homes. Está vostede entregado a unhas políticas que acaban coa política de igualdade e por iso vostede se pasea como militante cos membros de Vox, con aqueles que piden a derrogación das políticas de xénero. Preside vostede a Xunta con máis condenas en materia de vulneración dos dereitos de igualdade. Quero preguntarlle, señor Núñez, nese sentido, como quere ser vostede recordado? Como presidente do goberno con máis condenas por un machismo institucional ou por presidente do goberno con máis condenas en firme como represión laboral? Cal é o título que prefire vostede para rematar a súa etapa? Señor Núñez, remato xa, a súa promiscuidade con Vox está o levando a dar pasos atrás na loita contra a violencia de xénero e a renegar das políticas máis progresistas de loita contra a violencia de xénero. Pedimoslle desde En Marea que recapacite e que rectifique, señor Núñez, que aínda está a tempo. Gracias, señor Villares. Agora, dice, na sentencia se expresa el rotundo rechazo del comportamiento malicioso de la Administración actuando con un retraso injustificado a la hora de publicar el decreto de fijación de servicios mínimos y del comportamiento también malicioso a la hora de fijar los servicios mínimos en algunos ámbitos de la actividad administrativa. La sentencia en firme do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Explique esta sentencia, señor presidente, si é que pode. Si é que pode. E voulle facer outra pregunta tamén moi concreta, a ver se tamén pode contestala. Queremos que explique nesta Cámara os pactos secretos que vostede teñen con Vox para deixar de aplicar a Lei de Igualdade. E explícome, ademais, na pasada comisión de 20 de febreiro, comisión primeira deste Parlamento, vostedes votaron en contra da creación de novos xulgados exclusivos de loita contra a violencia de xénero nas cidades galegas como os que hai en Coruña e Vigo. Explique por que votaron en contra. Explique por que votaron en contra. Se é que as mulleres de Ferrol ou de Lugo non teñen os mesmos dereitos a facer unha organización interna xudicial especializada e exclusiva como os que hai na Coruña e en Vigo. Explique por qué. Vou explicar cal era o texto concreto para que o vexa e o escoite todo o mundo, transaccionado co Partido Popular. Primeiro, acadar a revisión da Lei de Planta de Demarcación Xudicial.
coa finalidade de ampliar o número de xulgados exclusivos en materia de violencia sobre a muller, co obxectivo de que haxa un xulgado especializado con competencia exclusiva en todas as cidades de Galicia, de conformidade coa Comisión Mixta de Xustiza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Acadar a revisión da Lei de Planta de Demarcación Xudicial é necesario para que se cree con carácter exclusivo calquera xulgado de violencia. Por lo tanto, necesitamos esta mención nesta disposición, coa finalidade de ampliar os xulgados para que as 7 cidades galegas tivesen con carácter exclusivo os xulgados de violencia, igual que o teñen Vigo e a Coruña. Explique por que non se fixo isto. Non se fixo por unha razón, porque vostedes teñen un pacto secreto asinado con Vox polo cal, se non poden derrogar expresamente a Lei de Violencia de Xénero, polo menos van a valeirar de contido. E neste sentido nos pedimoslle moi claramente, e con isto remato, entre o machismo e a igualdade, sitúense do lado da igualdade. Entre o fascismo e a democracia, sitúense do lado da democracia. Señor presidente da Xunta de Galicia, se vostede non ten sentido de Estado, polo menos teña sentidiño. Moitas gracias. Gracias, señor Villares.